Noia celebrou esta mañá unha xunta local de seguridade, a primeira que realiza o novo goberno despois da moción de censura. A sesión estivo presidida polo subdelegado do goberno na Coruña, Julio Abalde, xunto ao alcalde Francisco Pérez. En ela tomaron parte tamén o concelleiro de Seguridade Cidadá, Luís Alamancos, e representantes dos corpos de seguridade do Estado, tanto Policía Autonómica como a Garda Civil e Policía Local. A Xunta de Seguridade tiña como a principal finalidade analizar os índices de delincuencia no municipio e reforzar as liñas de colaboración entre as distintas administracións e corpos de seguridade. Durante a sesión púxose de manifesto que Noia é un concello seguro, ao tempo que se incidiu na necesidade de continuar traballando de maneira coordinada para manter e reforzar esa situación, especialmente a través da cooperación entre a Garda Civil e a Policía Local. As taxas de criminalidade no municipio sitúanse entre as máis baixas da provincia e por extensión de toda a comunidade e do país, con 29 delitos por cada 1000 habitantes. Bos datos que temos desde o punto de vista de delincuencia que se traslade a sensación que ten a cidadanía respecto á seguridade en esta vila. É unha vila segura, pero temos que traballar intensamente para reducir o número de pequenos hurtos que xeneran en moitos casos moita alarma social e que creo que temos que traballar conxuntamente precisamente para evitar esta situación. Desde a subdelegación, a máxima colaboración co Concello de Noia, coa Policía Local, para intentar reducir esta situación, repito, de pequena delincuencia que moitas veces tanta alarma social produce. Desde aquí tamén animar a xente que poña en conocimento da Garda Civil aos casos que se producen, porque esa é a forma de poder actuar. Non quero olvidarme de agradecer profundamente o aumento de presencia que está tendo tanto a Policía Local como a Garda Civil en Noia e que seguirán traballando neste camiño. Dende a Alcaldía e dende este Goberno, gracias polo seu traballo. Aproveitouse a sesión para aprobar tamén a adhesión do municipio ao sistema Bioxen, unha ferramenta impulsada polo Ministerio do Interior para coordinar a protección das vítimas de violencia de xénero entre as distintas institucións implicadas, como é o caso das forzas e corpos de seguridade, os servizos sociais e as administracións públicas. A reunión serviu tamén para avaliar os resultados do Plan Director para a Convivencia e Mellora da Seguridade nos centros educativos e as súas contornas, tamén do Ministerio do Interior. No caso de Noia participaron 704 persoas, pertencentes a 4 centros educativos, nun programa desenvolvido pola Garda Civil, que incluíu 30 actividades formativas.